Levan anos denunciando o estado de abandono dunha antiga vivenda que co paso dos anos foi refuxio para ocupantes ilegais. Reyes. Sí, trátase desta casa do barrio de Ultramar que, segundo nos contan os veciños, leva máis de 20 anos abandonada e a súa situación, lonxe de mellorar, empeorou. Tras acoller diferentes inquilinos, a finais deste verán, esta porta apareceu reventada e vemos que a entrada está chea de enseres rotos e de lixo. Desde o Concello informan de que, se os propietarios non deixan inspeccionar o inmoble, van pedir unha orde xudicial de entrada para os técnicos municipais. Como caiga todo encima, madre mía, ya no hay techo ni nada, joder. Y ese es el cuadro eléctrico también, nada, hay de todo. Y debían de entrar alguien, a lo mejor adentro, que hai meos e cheira capestes. Pero había como cousas tiradas por aí pola escaleira, non sei agora, estamos. Sí. É a situación coa que conviven os veciños deste barrio de Ultramar. Leva moitos anos, isto a máis é unha porquería. Lleva muchos años, máis de 20 años o 30. Ya le pusieron unos papeles ahí, pero vuelan. Eso tiene que coger al dueño o quien sea. No puedo decirles porque no lo sé. Pero es un asco que ver todo eso así en una calle donde pasa mucha gente. E contan que ás veces mesmo serve de acubillo para ocupantes ilegais. Ve todo. Veciños, uns bons, outros malos. Nunha temporada houve ocupas, pero ahora xa, bueno, fai pouco quitaron as bicis de aí, así que alguén entra aí. Sí, aquí entra xente a dormir. A máis, temen que a falta de mantemento provoque desprendementos ou mesmo un incendio. Si tiran unha cerilla de noche esta semana, arde todo isto. A mí me disgusta un pouco porque isto puede venir para abajo. Al no haber nadie, mira, hai plantas, yo que sé. Isto é un peligro para todo. Nas últimas horas, o Departamento de Urbanismo procedeu a citar os propietarios dos distintos andares deste inmoble da carretera de Castilla para que autoricen a entrar a técnicos municipais para constatar o estado do edificio. E no caso de que non dean autorización, desde o Concello informan de que procederán por vía xudicial.